Noelia, ¿qué vas a hacer? Sí, pues a ver, faino. ¿E de quen é o creva cabezas? De Xosé Fidel Valverde. ¿E quen é? É un home moi importante. ¿E por que é moi importante? Dedicamos o día de retro de galegas. ¿Que fixo este home para ser tan importante? Escribiu cousas moi bonitas. Este é Xosé Fidel Valverde. ¿Quen? ¿Este señor de aquí? Sí. ¿E que sabes de él? Pues foi escritor. ¿Onde naceu? ¿Sabes onde naceu? Sí, pues naceu en Pontevedra. Vale. O profesor escribeu e traballou. ¿Onde traballou? No museo. ¿A quen día dedicamos este ano o Día das Letras Galegas? Un pouquinho máis alto, que senón non che sí. Ah, e como se chamaba a súa nai? Nai. E o seu pai? Xosé. Vale. E cantos fillos tiña? Cantos fillos tivo Xosé Felgué? Cantos fillos e un fillo? Moi ben.